Boas tardes a todos, son as 8. Vamos a iniciar o pleno ordinario do mes de xuño e antes de nada dicirlle aos concelleiros que o punto 6 da orde do día retírase da orde do día de hoxe. Punto 1 da orde do día, dación en conta dos decretos da alcaldía. Estuveron a disposición de todos os concelleiros, entendo que quedan enterados e, polo tanto, pasamos ao punto 2, que dación en conta que van, os decretos van desde o número 144 ao 231, están a disposición de todos os concelleiros. Punto 2 da orde do día, dación en conta da liquidación orzamentaria do exercicio 2022. Hai unha resolución da alcaldía donde se presenta que se dou en conta, desenviou toda a información do primer trimestre do ano 2023 que compón o período medio de pago do primer trimestre do 23, o informe de execución trimestral do primeiro trimestre, os plans presupuestarios a medio prazo, a información impositiva municipal do 23 e o ISPA 2023 tamén foi enviado en tempo e forma. Punto seguinte da orde do día, 4, dación en conta de asuntos varios da alcaldía. Nesta ocasión non hai ningún asunto de última hora que o alcalde queira dar en conta. Punto 5, aprobación se procede das actas das sesións anteriores. Aquí non aparecen os números das actas. Testi os números das actas, o sea, as datas das actas que hai pendientes de aprobación, porque eu non... Están no SIGEN, non? Eu... Vale. Perdona. Febreiro. Espera un segundo. Si queres dar máis datas, porque eu non teño as datas. Son a do venres 10 de febreiro. 18 de abril e 3 de marzo. Portavoz do Partido Popular. Hai un turno por grupo, hai un turno por grupo político. Se vostede o consume, entonces non ten sentido que falen dos portavoces por grupo. Moitas gracias, señora Boca. Moi ben, portavoz do Partido Socialista. Nada, vamos a aprobar xa esta acta. Portavoz de Unidade Veciñal. Boas tardes a todos e todas. Nada que decir canto esta acta, simplemente recortar os erros ortográficos. Hai un erro bastante ortográfico que había que procurar correxilos, pero do resto está todo ben. Sí, moi boas tardes. Non hai nada que destacar. Bueno, pois procedemos á votación da aprobación da acta. Votos a favor. Votos en contra. Ningún. Abstención, ningún. Perdón, absteste. Perdón. Non me fixaras se habías votado a favor. Con abstención. Acta do 4 de marzo. Un turno a cada representante de grupo político. Portavoz do Partido Popular. Do 8 de abril. Perdón, non hai unha de marzo, 3 de marzo. Martes 18 de abril. Perdón, martes 18 de abril, perdón.
a conselleira base as traves a que non. Portavoz do Partido Socialista, Vamos a aprobar esta acta. portavoz de Unidade Veciñal, Nada que decir, aprobarémola. portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Nada que engadir. Gracias. Vamos a pasar a votación para a aprobación da acta. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Moi ben. E agora a última que é a do 3 de maio, non? Entendo. Pois acta do 3 de maio. Un turno a cada portavoz de cada grupo municipal. Portavoz do Partido Popular. Esta conselleira foi a única que asisteu a este pleno do grupo do Partido Popular, con o cual votará a favor. Moi ben, gracias. Portavoz do Partido Socialista. O Grupo Municipal Socialista vai votar a favor. Portavoz de Unidade Veciñal. Sí, desde a Unidade Veciñal vamos a votar a favor tamén. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sin nada que engadir. Moi ben, pois vamos a proceder á votación da aprobación da acta do 3 de maio. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada por maioría. Punto seguinte da orde do día. O punto 7, mocións urxentes. Non hai ninguna moción presentada de urxencia. Por lo tanto, pasamos ao punto seguinte, o punto 8, que son rogos e preguntas. Non hai ningún rogo por escrito. Nada. Grupo de Unidade Veciñal. Nada, ningún. Grupo do BNG. Non, non temos nada. Moi ben. Preguntas escritas non hai ninguna. Preguntas orais. Algúna pregunta do Partido Socialista? Ninguna. Por parte da Unidade Veciñal tampouco. Algúna pregunta por parte do Bloque? No Bloque Nacionalista Galego tampouco ten nada. Bueno, pois moitas gracias a todos por vir e levantamos a sesión. Quedamos empezados para o pleno de actas. Vale. Gracias por vir. Esta precisamente. De todas as legislaturas. Pero o do remanente telo que votar noutro. O remanente telo que votar noutro. Non se escoltou. Xa, bueno. Xa, pero que máis, non podes...